De novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida ao xerente da área sanitaria Pontevedra o Salnés, ele José Flores. Moi boa noite, benvido, como estamos? Que tal? Grazas. Moi ben, boas noites. Sigue a festa do 25 aniversario. Bueno, parece que rematou, sí que é verdade que durou varios días, sobre todo durou varios días de celebración, oficial primeiro e despois extraoficial na fin de semana na que se puderon reunir, bueno, casi 150 persoas, polo que me chegou. Eu non estiven, pero sí que houve unha reunión xa máis privada do ámbito do persoal que leva traballando anos ali, algún que xa non está. Claro, pero vaya homenaxe, vaya 25 anos no que se convirteu un hospital comarcal nun hospital de referencia de calidad sanitaria con reconocimientos a nivel español, non? Sin dúbida, a verdad, comentábano, é un hito, é verdad que tense que dar moitas circunstancias que neste caso se deron, que era primeiro, como decíamos outro día, no mismo acto de presentación, ¿no? de celebración do 25 aniversario. Primeiro, que haya o edificio, que haya a intención de poñer un hospital que penso que era extremadamente necesario neste distrito, e aparte acertamos porque se deu a circunstancia tamén de que se aliñaron as persoas, era xente con certa xuventude, que xa traballaran moitos deles xuntos no Hospital de Pontevedra, que se trasladaron aí nos inicios do hospital, e que montaron un hospital a medida do que eles pensaban que era necesario facer para atender a poboación como nosos que somos sanitarios entendemos que debemos de facer. Me gustaría antes falar un poquinho do acto, porque foi un acto importantísimo. Auditorio Municipal de Vilagarcía, autoridades, desde o presidente da Xunta, conselleiro, vostede, presidente da Mancomunidade, alcalde de Vilagarcía, outros alcaldes, outras autoridades sanitarias, lóxicamente, pero, sin embargo, colectivo sanitario, desde médicos, enfermeiros, asistentes, mantenimiento, e a mensaxe, non sei como vostede a resume, pero chea de non só de cariño, sino de humildade, de atención e de servicio público, non? Totalmente, e vémolo cada día nese hospital. Normalmente eu, como sempre digo, o xoves suelo estar ali, xa o saben, entonces cada xoves eu estou nese hospital, no Hospital de Salnés, desde que cheguei a esta área sanitaria. É verdad que é un hospital o que lle teño tamén especial cariño, porque tamén traballei ao principio dali, e de feito non rematei ali con unha plaza en propiedade, bueno, porque se cruzaron outras alternativas profesionais nun seu momento, pero a miña idea era rematar ali no servizo de urxencias. A pesares deso, sí que traballei no servizo de urxencia en diferentes momentos da miña vida, e sempre é o ambiente común aos momentos no que estiven. Ahora mesmo, como director ou como xerente da área, sí que é verdade que siga habendo o mesmo ambiente. Chegas ali, é verdade que traballase moito mellor, eu sempre o digo, non é porque en Pontevedra se traballe peor, pero sí que é un ambiente totalmente distinto, e este ambiente que se respira neste hospital, que é un ambiente de pertenza, eles sinten o hospital como propio, non? Quizá porque o montaron eles, como dicíamos, non? É que eles fixeron ese hospital e están orgullosos de ir cada mañá, non? E iso pesa moito, non? Porque, ademais, falamos do servicio de urxencias e o responsable das urxencias no Hospital do Salnés tamén coincide que é presidente da Sociedade Española de Medicina de Urxencias, que se coñece como SEMES, e este home, que se chama Manuel Tato Vázquez Lima, publicou un artigo na Voz de Galicia con motivo deste aniversario dos 25 anos como ese orgullo de sentirse salnesiano, non? E vostedes fixeron pois unha como se chama? Unha pulsera, unha pulsera con orgullo salnesiano, eu son salnesiano. Este sentimento e este orgullo e estes reconocimientos a nivel nacional como primeiro hospital que eso entendo ou penso que a maioría dos veciños daqui non o sabemos, non? Ou que non temos esa conciencia. Pode ser, de todas formas, nós sí que é verdade que nos encargamos cada vez de difundilo porque o merece. Os profesionais consiguen unha serie de retos ou de hitos que se propoñen e, como decías, fai un rato, con total humildade, porque nunca hai ese espírito de eu son mellor que ninguén, senón simplemente un exemplo a seguir, moitas veces, non? E de conseguir, en urxencias, por exemplo, ser o primeiro hospital de toda España que se acredite para a nova especialidade de médicos de urxencias, que todavía está a día de hoxe repartindo os destinos dos MIRES. Oye, é un orgullo, por suposto, que seña o primeiro hospital comarcal de toda España en canto a publicacións, é un orgullo, por suposto que sí. É un hospital que todos os que veñen a visitar os servizos de urxencias, por exemplo, quedan, pois, a verdad que sorprendidos, non solamente cas instalacións, sino coa organización, como se traballa, e con esa sensación de que todo o mundo aporta, non?
Este hospital naceu con 187 efectivos profesionais. Cantos temos a día de hoxe no Hospital do Salnés? Pois preto de 500. 497 creo que temos exactamente entre todas as categorías, é dicir que se multiplicou de forma exponencial a plantilla. Tamén o número de camas, empezamos con 87 creo lembrar e a día de hoxe temos 130 camas. A veces incluso cos meus compañeiros que teñen na súa área sanitaria algún comarcal e que falan dos seus comarcales, dicen, bueno, temos o comarcal, por non decir nomes, con que ten 50, 60 camas, non sei que temos 130 camas, é verdad que somos un hospital pequeno, decía outro día o presidente no acto, en estrutura, pero grande, pero non solamente grande en espírito, que tamén é verdad, pero tamén en estrutura un pouco, non? Porque hai hospitais con 130 camas por aí que non se chaman comarcais, que é o que digo sempre, este xa non é un comarcal, deixou de ser un comarcal fai anos, evidentemente por lo moito que consigue, tamén pola forma de traballar, e sobre todo porque a nos danos moitas solucións. Eu como xerente en este caso da área sempre o digo, para mí non é ningún problema. É verdade que outros comarcales a veces a nivel xestión se poden convertir en un problema de xestión porque a xente non lle atrae moito ir a traballar ali, entonces te servizos a medio cubrir. Neste caso para nós é unha solución en todos os servizos. Temos servizos como Rayos, que outro día me preguntaban tamén, non dotado de todo, pero con unha especialidade que ten mala cobertura en todos os hospitais galegos e de España, pola especialidade. Pero o resto dos servizos temos xente que nos pide vir a traballar connosco de especialidades diferentes, por suposto nas outras categorías non facultativas tamén, non? En eso crecemos moito, por algo será, non? Que servizos prestan? Cirurxías de, con respecto a urxencias e tal, e cirurxías de que? Que servizos? De cirurxías prestan. Cirurxías, mira, temos prestacións de servicios de cirurxía general, de ginecoloxía, temos traumatoloxía, é dicir, esos están sempre de garda, non? O sea, que en calquera momento un pode necesitar unha cirurxía urxente e operarse ali, pero aparte temos en ordinaria, como en outros hospitales, dermatoloxía, que tamén fan intervencións cirúrxicas ali, uroloxía ou oftalmoloxía ou otorrino mesmo, non? É dicir, hai moitas cirurxías que se prestan no Hospital do Salnés. Moita especialidade. Efectivamente, e aparte crecemos moito en especialidades que son moi sensibles, como por exemplo oncoloxía. Oncoloxía, inda o ano 26 aumentamos, o 25, perdón, aumentamos o que son as instalacións facendo un novo hospital de día. E fíjate o que pasou, que hai xente que, como servizo compartido, porque hai servizos que son con un servizo en Salnés e outro servizo en Pontevedra. Sin embargo, hai servizos que abarcan os dous hospitais. É un mismo servizo, baixo o mismo paraguas da mesma xefatura. Oncoloxía é un deses, non? E había pacientes que levaban aquí en Oncoloxía de Salnés que iban a este hospital de día magnífico onde poder estar pois dunha forma máis humana, máis tranquila, e cando cambiaban a Pontevedra por algún tratamento específico, decían, no, eu estaba máis cómodo ali, os propios pacientes. Por lo tanto, para nós é unha solución, por suposto que sí. Sí, se poña de manifesto moito polos participantes, polos membros da plantilla do Hospital do Salnés, desos 500 ou 497 efectivos que están, esa humanidade, ese cariño a atención ao paciente, non? E iso, pois, lóxicamente, o paciente, eu supoño que cando está tocado, é unha das cousas que tamén influyen na salida, non? Claro, forma parte do tratamento, que a veces nos olvidamos. Parte do tratamento xa non son pastillas, senón tamén é o trato humán, que moitas veces cura. Se agradece moito. Moitos destes factores dese bo ambiente, desas especialidades, son os que, digamos, que promoven que haxa, que sexa un hospital de referencia para os profesionais e que casi todo o mundo, non sei se todo o mundo, pero que moitos queiran vir aquí a traballar e a desempeñar a súa profesión? Sin dúbida. A ver, nós tamén tenemos que reconocer que aquí estamos nunha zona xeográficamente privilexiada, eso é verdade, non? Estamos no eixe atlántico, onde vivimos casi todos os galegos, ou moita parte da poboación, e a parte moi ben comunicados, e a parte, bueno, pois non é por presumir de distrito, pero é verdade que é un distrito moi atractivo a nivel, pois, de todo, turismo, de oferta, a parte da boa comunicación, como decíamos, non? Pero eso ten que sumarse, como me comentabas, que haya un bon ambiente de traballo. E iso vivímolo, ou vivino eu nestes 3 anos e pico xa que levo, determinados momentos en que houve determinadas crisis, non vamos a contar que todo é maravilloso, porque non é verdad, en determinados servizos, en esos momentos os servizos empezaron a resultar menos atractivos. Lóxicamente, a xente, antes de trasladarse, antes de lesir a súa plaza nunha OPE, antes de facer un concurso de traslados, tamén se entera onde vai. E se o ambiente no traballo non é o máis adecuado do mundo, pois elixen outros destinos, inda que
xeográficamente estén peor ubicados ou aínda que este o mellor un pouco máis alonxados do teu domicilio. Pois iso sí que eu notei, xa digo, en algún caso con algún conflito que nese momento resultou menos atractivo e agora volve a ser atractivo ese servizo, non? A interacción e o ambiente tamén importantísimo, e non só para o servicio ao paciente, sino entre os propios compañeros, non? En todas as áreas, non? Por suposto, e mira, o exemplo que che comentaba antes, por exemplo, vivimos un momento moi crítico, o servizo de pediatría, nada máis cheguei eu, non que non resultaba atractivo para os pediatras de hospitalaria vir a traballar ao Salnés, e é verdad que chegou un momento que estábamos solamente das 5 plazas, tiña 2 pediatras ou 3 en algún momento concreto, e agora mesmo temos máis de 5, temos 7 pediatras, é dicir, temos 2 incluso por riba de plantilla, bueno, facendo, porque son necesarios, lóxicamente, o que os maiores de alguma maneira deixaron de facer, as gardas, etcétera, etcétera, que se fan evidentemente os 365 días do ano, e así temos garantida a garda de pediatría no hospital, non? Cales serían? Que retos a corto, este ano, para o ano, 3, 4 ou 5 anos están aí postos na folla de ruta e que vostede poida comentar para o Hospital do Salnés? Bueno, a ver, voume aventurar, xa que me invitades a... probablemente seña a primeira vez que o vou a decir, pero sí que é verdade que nesa pérdida dese apellido de comarcal que eu sempre presumo de que ten que perder o comarcal de Salnés ou non comarcal de Salnés, poder ter o millor residentes de especialidades diferentes que non solamente de medicina, non? É verdade que agora nos constituímos xa é un paso adiante no tema da especialidade de medicina de urxencias que falábamos antes, vamos a ser o apoio necesario, porque isto é moi importante decirlo, para determinados hospitales que non poderían ter residente de medicina de urxencias se non fósemos nosotros, como por exemplo Vigo, porque non ten un comarcal, e no seu POE, é dicir, no programa da especialidade, pon claramente que teñen que estar un número de meses determinado nun comarcal. Por lo tanto, Salnés, nos firmamos un convenio con Vigo recente para que poidan ter os residentes e poidan vir con nós. Pero non solamente Salnés, sino que hai un hospital como Puerta de Hierro en Madrid que tamén non ten esa posibilidade e se puxo en contacto con nós e firmou ese convenio tamén connosco para poder. Entonces, queremos avanzar máis e ter residentes de máis especialidades, o mellor xinecoloxía, o mellor cirurxía xeral, o mellor traumatoloxía, é dicir, especialidades con servicios que xa foron crecendo de alguna maneira e que xa poderían facer frente a eso. Bueno, o señor Flores, se lle parece, deixamos un poquinho o Hospital do Salnés, imos ao gran hospital, o gran complexo hospitalario que o chopa en Pontevedra, Montecelo, posiblemente coñecidos por moitos da audiencia como Montecelo, Hospital de Montecelo. Me gustaría que, como van as obras, como están os plazos, como están os equipamentos, e un pouquiño cales son os plazos que están previstos neste remate final. Bueno, imos a facer así un resumen. O que é a obra da infraestructura, o que é o edificio, está ao 99,9, non sei cantos porcentos. Ahora mismo estamos na etapa de equipamento. Estamos convivindo o remate das obras. Nesas obras hai que decir tamén que nos, nesta etapa final, fixemos unha serie de suxerencias por parte dos servizos, no que unha vez que van vendo como vai progresando a obra, tamén aparecen novas necesidades. É dicir, isto estamos falando, como pasan todas as obras, dun plan funcional do ano 16. Dentro do 16 pasamos por moitas cousas que xa non hai falta lembralas, pero fai que teñamos que adaptar a nosa forma de traballo. Tamén chegamos con moita forza nos últimos 3-4 anos, de maneira que os servizos creceron en canto a prestacións de servizos, en canto a carteira de servicios. Eso fai que os servicios señan ambiciosos, que a mí me satisface profundamente. Entonces, bueno, aparecen novas necesidades. En esta fase final de obra, cando xa estaban rematadas certas estancias, tamén nos fixemos algunhas modificacións que están pendientes de acometer. Eso vai convivindo cas chegadas dos equipamentos, a veces que facemos moitas licitacións que se publicitan habitualmente, bueno, esas licitacións que son por contratación pública, moitas non van tan rápido como esperásemos, moitas incluso teñen recursos e nos fan voltar atrás, porque, bueno, é verdade que agora estamos nun momento moi convulso en todas as esferas, e máis nun tema da administración pública cando hai contratos millonarios en canto a adjudicacións de moito equipamento. Entonces, bueno, eso vai máis despacio do que a mí me gustaría, que son moi inquedo cos prazos, pero, bueno, progresivamente avanzando. Temos en mente esa posibilidade sempre de poder abrir canto antes, sobre todo a parte de radioterapia, si é posible, porque moitas cousas xa non dependen de nosco, sino dependen un pouco do tema das finalizacións, do tema das certificacións industriais, de fin de obra, etcétera, etcétera. Neste mes, por exemplo, xa chegamos a algo que queríamos conseguir, que é ter o suministro definitivo de eléctrico, suministro definitivo que necesitamos para poder pensar en abrir nada. Efectivamente. Entonces, bueno, vamos dando pequenos pasos que costan máis do que esperábamos
vamos en canto a tempos, pero, bueno, pensando sempre nos mesmos prazos, abrir canto ante radioterapia, insisto, probablemente ao longo do 27, non sei en que momento, canto antes poderemos empezar o traslado. E iso sí, o traslado que queremos ou que tenemos planificado é facelo todo xunto, é dicir, non nos gustaría empezar e ir solamente pois un servizo e logo ao cabo dun tempo outro, senón queríamos empezar e facer da mesma maneira que se fixeron hospitales semellantes que xa estivemos vendo a súa planificación previamente, pois facer unha cousa similar. Os equipos tecnolóxicos, lóxicamente, a última xeración e nestos 10 anos, pois o que avanza, non? E o que avanzou a tecnoloxía de diagnóstico, non? Efectivamente, neso sí que estamos equipando ca última tecnoloxía, non pode ser de outra maneira. É verdade que se non vamos a ser o hospital máis grande de Galicia, polo menos sí que queremos ser o máis referente en canto a tecnoloxía de última xeración. Claro. E antes falábamos de que casi 500 efectivos no Hospital dos Salnés. E no Centro Hospitalario de Pontevedra? No Centro Hospitalario de Pontevedra, claro, que ali temos no provincial Montecelo, divididas as plantillas, entonces non che podería decir exactamente cantos temos, porque aparte é unha cifra variable, sei que en total, porque de área, claro, de área sanitaria, collendo atención primaria e hospitalaria, temos sobre 6.000 personas, 6.000 traballadores, que non está nada mal, pero, bueno, collendo todo o que... Área sanitaria. Área sanitaria, efectivamente, área sanitaria e primaria con hospitalaria. Claro, aí entras a primaria, entran o Hospital Provincial, o CHOP, o Hospital dos Salnés, os 44 centros de saúde que temos e os 9 puntos de atención continuada, ¿no? E iso é plantilla estrutural, máis a plantilla flotante que solemos ter, pois, de sustitutos, etcétera, etcétera. Pero, bueno, 6.000 efectivos en total, traballando cada día. Bueno, non sei se todos os días, porque habrá baixas e habrá descansos e todo isto, pero se move. E ese orzamento? Ese orzamento, pois, é un orzamento que é moi importante, seguramente o orzamento máis importante, sin dúbida ninguna, da provincia, e sin dúbida, porque o sabemos, é o orzamento máis importante do goberno da Xunta de Galicia, non? Son máis de 550 millóns no último ano que temos adicados á sanidade na área sanitaria de Pontevedra e Salnés, entonces, bueno, pois cada ano necesitamos máis. A verdade é que o tema da sanidade, sobre todo que é a sanidade pública, que é o que nos fai grandes como país, por suposto, sin algo que ninguén tenga dúbida de que algo do que temos que presumir é algo que teñe moito que copiar a outros países probablemente, pero aquí en Galicia non pode ser de outra maneira, e a sanidade pública é algo que necesita cada vez máis inversións, e vémolo porque moitos factores, a poboación vive máis tempo, a xente cada vez está mellor de saúde, e iso é verdade, demanda máis servizos, e tamén nos cada vez implementamos novas tecnoloxías. A tecnoloxía que falabas antes, cirurxías robóticas son moito máis caras que as cirurxías convencionais, cada vez se fai máis cirurxía robótica porque é algo lóxico, a poboación sí que é moito máis seguras en determinadas cirurxías, unha intervención cun ciruxano que utiliza un robot que outros que non, pero, bueno, hai cada vez máis equipos que os equipos normalmente levan máis gasto ocasionado por gasto de fungible, etcétera, etcétera, e non disminuye o personal, ao revés, tamén hai unha serie de acordos que van garantindo que os profesionais teñamos máis dereitos e todos esos acordos se traducen en plantilla. Como sociedade, vostede, cando criticamos as listas de espera, cando os sindicatos salen ás rúas, e logo falamos da folga de que está esta semana que volve a iniciarse, pero somos conscientes da inversión que hai na sanidade, nos servicios que nos presta a sanidade e na dotación de efectivos que están ao noso servicio 24 horas? Como sociedade penso que non, sinceramente penso que non. Sí que é verdade que todos aplaudimos sin dúbida o que é a sanidade pública, porque é verdade que, insisto, é algo de que presumir, e que todos os galegos deberíamos de estar orgullosos, a pesar dos 1000 defectos que poida ter, que todas as entidades os teñen, nós non vamos a ser alleos a eso, pero para eso estamos a traballar. Unha serie de profesionais que, para ben ou para mal, somos profesionais da xestión sanitaria que nos encargamos de que os recursos que poñen a nosa disposición ou que poñemos a disposición os galegos que van dos nosos impostos, por suposto, se empleen no mellor ou no máis adecuado posible. Lóxicamente, cada un, falando de listas da Garda ou que sei, é normal e lícito que pense que para un debería de ser o mellor, e é verdade, pero nas mans está dun xestor responsable que esos recursos, que son limitados, e sempre o decimos, se empreguen no que máis eficiente, eficaz, sobre todo en equidade, se poida establecer ca poboación, para que todo o mundo poida recibir o que necesite, que non quere decir que todo o mundo teña que recibir o mesmo, porque eso é equidade, non? Claro.
E os problemas de digamos que na xestión de citas, na xestión de prazas médicas, que faltan coberturas ou plazas para cubrir médicos, ou médicos para cubrir plazas vacantes, perdón, na atención primaria ou nos puntos de atención continuada, nos PACs, que salida ten isto a corto plazo, señor Flores? Bueno, a corto prazo non moita salida definitiva. É verdade que é algo que tivemos mellorado nestes últimos anos, é verdade que estábamos nunha situación de bastante precariedade, sobre todo en atención primaria, cando eu me incorporei. Foise máis ou menos resolvendo a situación, pero todavía nos faltan efectivos especialistas de medicina familiar e comunitaria. Claro, pero aquí xa non é unha cuestión de cartos, non? Non, aquí non é de orzamento, digamos. Efectivamente, porque sí que é verdade que, bueno, lóxicamente, cada un ten que gañar o que ten que gañar, eso non é discutible, pero sí que é verdade que é atractiva, as prazas son atractivas, o que pasa que, bueno, non hai tantos médicos de familia como necesitaríamos para cubrir a actual organización da atención primaria, porque lembremos tamén que temos unha organización de fai moitos anos no que hai un número de médicos que fan o que son os médicos de cabeceira que chamamos habitualmente, que son os médicos de familia que traballan esos turnos de mañán e tarde, e despois outros médicos que se encargan de facer a atención continuada en atención primaria, que son os dos puntos de atención continuada. Entonces, bueno, é unha plantilla moi grande, de difícil cobertura, con moitas xubilacións que aconteceron e van a acontecer nos próximos anos, e que non hai esa posibilidade de cobertura inmediata, non? Claro. Hoxe é o Día Mundial das Enfermedades Inflamatorias Intestinais. Isto, digamos que son previsibles ou son prevenibles ou xa nacemos con certa disposición cando vimos a este mundo? Vamos a ter que vivir con que xa nacemos así, non? É verdade que pódese facer un tratamento, un diagnóstico precoz, e, por tanto, canto antes comencemos o tratamento da enfermedade, poderase, de alguna forma, non aliviar, pero sí estancar un pouco máis ou enlentecer o desarrollo, pero, bueno, moitas veces tamén os brotes que teñamos ou que ten a persoa que os teña non dependen tanto da dieta ou tanto do que se diagnostique antes ou despois. Lóxicamente, un control sanitario sempre vai a ser beneficioso, pero, bueno, a veces a enfermedade vai un pouco por libre, non? Vai, fai un pouco o que quere, non? Eso. Bueno, os médicos galegos volven a protestar pola negación do Estatuto Marco, salen á rúa, hai, lóxicamente, folga manifestada esta semana. Me gustaría que fixera digamos que unha valoración desto, porque non é tanto contra o Sergas, senón contra o Estatuto Marco, non? Contra o goberno de Madrid, por decirlo de algún xeito. Sí, xa levan varios meses, ou levamos varios meses, porque a parte de xerentes sí que son médico tamén de profesión, e sí que levamos pedindo ao Ministerio que se contemple unha situación diferenciada polo réximen que nos regimos os médicos, non? Eso, bueno, parece que non ten a resposta que se esperaba por parte do Ministerio, e iso se traduce que as comunidades, ao final todas as comunidades españolas, están a sufrir de alguna maneira, e ora xa falo como xerente sanitario, que as listas da garda se vayan engrosando cada vez máis, que os pacientes, lóxicamente, non solamente de cirurxías, que é moi importante, pero tamén consultas, tamén probas, é dicir, estamos generando con esa semana, que nesta semana estamos, como ben decías, nesa semana de folga, unha semana ao mes, bueno, xeneranse moitos problemas. A verdade é que se está xenerando unha situación que, se en algún momento remata, que esperemos que remate, teremos que valorar todos os danos que provocou toda esta folga a nivel de pacientes, non? Supoño que aquí estarán primando que non afecte ás cirurxías urxentes ou, digamos, que as consultas preferentes, non? Que se perxudique o resto, non? Ou que, digamos, que o resto de áreas de servicios, non? Efectivamente, aí sempre temos publicado aparte esa lei de garantías, non? Que publicou a Comunidade Galega, na que hai uns tempos mínimos para determinadas patoloxías, que suelen ser procesos oncolóxicos. Estamos priorizando os procesos oncolóxicos, as cirurxías urxentes, por lo tanto, as probas urxentes ou as consultas urxentes. Todo o que leva esas prioridades 1 e 2, pois é o que estamos primando, non? E en contra do que vai despois, non? Efectivamente, o que pasa é que despois a xente que non ten, por así decirlo, unha patoloxía que non é vital, como pode ser, se me ocurre, unha prótesis dun xeonllo, de unha cadeira ou que seña, pois, lóxicamente, ten esa lista, vai se engrosando, vai aumentando o tempo de espera, e iso, pois, lóxicamente, vai a generar un problema. Trastornos aos pacientes que non teñen culpa ninguna. Efectivamente. Que non teñen paciente ninguna. Señor Flores, foise noso tempo, pero... porque aquí o tempo corre máis que do que me gustaría, pero ten vostede un minuto para decir, máis ou menos un minuto, para decir o que vostede queira ou que lle gustaría decir á audiencia deste canal,
que lóxicamente tocalle moito prácticamente toda a área sanitaria da que vostede é xerente. Si recibe a señal de Canal Noticias. Vale, perfecto. Pois nada, eu gustaríame decir ou trasladar unha mensaxe de confianza e de esperemos que isto se solucione o tema das folgas, que podamos volver outra vez a retomar a actividade ordinaria, a actividade normal que temos sempre, que non quepa a menor dúbida que todos os profesionais estamos ao servizo dos pacientes, por lo tanto, dando todo o mellor que sabemos, que penso que os profesionais que traballan na área sanitaria, falábamos antes dos ANES, pero tamén en Pontevedra teñen ese sentimento de orgullo. Aquí falamos dos ANES por os 25 anos. Efectivamente. Facemos distingos. Claro, e é común a toda a área sanitaria. Eu que traballei en varias áreas sanitarias e que tamén tuve dirixindo dentro dos Sergas todas as áreas sanitarias en algún momento, bueno, pois é verdade que se vive dunha maneira diferente a sanidade. Por lo tanto, eso, confianza nos profesionais, sin dúbida, a pesares de que moitas veces pois, oye, pois nos crispamos todos, tranquilidade, confianza nos profesionais, insisto. Bueno, señor Flores, foi un placer contar con vostede, moitos éxitos que serán vos para toda a área e para todos os pacientes e para todo o colectivo de profesionales, esos 6.000 que nos tocan nesta área. Así que moitísimas gracias por participar nesta edición de Falemos, hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite e moitas gracias. Gracias a vos, un placer. Isto foi todo o que nos deu de si esta entrevista co señor Flores. Nos vamos a publicidade e da man dos patrocinadores volvemos e recibimos a Inés Monteagudo, portavoz do Partido Popular no Concello de Muros. Analizará estos 3 anos e moito máis da política deste Concello muradano. Non o perdan, dentro de un instantillo volvemos.